Os veciños mantiveron o pulso e fixeron reaccionar ao Concello. O Goberno local garda nun caixón o proxecto de peonalización do barrio de Monteporreiro. O Executivo atende as demandas veciñais que se amosaban contrarias á supresión do tráfico. Parece que ahora mesmo non é unha prioridade no barrio de Monteporreiro, ou algunhas entidades do barrio manifestan que isto non é unha prioridade, e dende o noso punto de vista, pois non hai maior problema. Seguiremos traballando no barrio de Monteporreiro, están, como vos anunciei outro día, obras de sostemento do espazo público en marcha e seguiremos traballando con elas. O concelleiro argumenta que ese proxecto respondía ás demandas dos propios colectivos da zona que advertían, por exemplo, de problemas relacionados coa seguridade viaria, en especial na contorna da Rúa Alemaña e na Rúa Suecia. Estaba identificado que hai un problema de seguranza viaria tamén nesa zona, pois referido sobre todo aos nenos e as nenas que acoden á escola ali na Rúa Suecia, que teñen que pasar por esta zona. Eso foi comunicado, e por eso sabemos que o problema existe, porque foi comunicado pola Asociación de Veciños, pola comunidade escolar, polas persoas que traballaban no camiño escolar. Co proxecto paralizado, Demetrio Gómez compromete outro tipo de intervencións que dean resposta a outras necesidades da zona. Os veciños de Monteporreiro teñen necesidades de sostemento de espazo público e os veciños do resto dos barrios tamén. Por lo tanto, iremos actuando, os veciños e as veciñas, iremos actuando en todos eses barrios. Hai tamén esta outra necesidade que identificamos cando estudamos ali os servizos da Rúa Cambria, tamén porque así non lo fixeron saber os veciños e as veciñas da Rúa Cambria. Foron os primeiros que nos dixeron que aquí temos este problema. Pero lonxe de acougar os ánimos, o anuncio feito esta mañá polo Concello xera malestar entre a veciñanza. O presidente da Asociación de Veciños O Mirador lembra que eles opoñense á peonalización da Rúa Alemaña, pero lamenta que se paralicen tamén outras actuacións que se contemplaban tamén nese plan. Dende a plataforma veciñal Monteporreiro quere avanzar, tamén contraria á peonalización, din recibir con tristeza a decisión polo retraso que sufrirá agora a chegada do modelo Pontevedra ao barrio. Agardan, din, conversas productivas co Concello das que saian melloras pro barrio e os seus veciños.